Todo a punto para comenzar a xogar este minuto final. Hoxe da man da nosa amiga de Marín, Bea. Mira que concentrada que Xaria se pon. Inda que a mí me dices cacho de risa. É unha maravilla contigo, Bea. Que non se aburre? A que sí? Home, claro que sí. É a xente da casa que nos queira ver e pasalo igual de ben como a Bea, xa sabe o que ten que facer. Aquí está baixo está o teléfono, 618-3880-87. E hoxe ademais temos un bote de 35.600 euros. Prepárate, Bea. Que todo para ti, Pro coche, para ir a Roma, pro Rei León, para camiñar, pro que che dé a gana. Pero xa sabes que se o queres levar, basta enfrontar a 5 preguntas e por cada unha delas que respostes de forma correcta, sumará 100 euros. Se consigue acertar as 5, levaría ese bote. Iso sí, unha pregunta de cada categoría, que ainda non coñecemos hoxe as categorías. As que che tocaron foron estas: Francia, animais, deuses, galegos e música. 60 segundos por diante e 35.600 euros en xogo. Preparada, Bea? Vaya. Prometo non contarche ningún chiste durante a rolda. Veña, pois Bea está preparada, xa colleu aire, colleu folgos, imos logo. Moita sorte. E tempo, Francia, que tren de luxo cubría a ruta París-Estambul? Paso. Animais, que parte dun cabalo dá información sobre a súa idade? Paso. Deuses, que emperador do Xapón deixou de ser considerado un deus despois das bombas atómicas? Paso. Galegos, que xornalista vimiancés foi o primeiro delegado da axencia F na URSS? Paso. Pois paramos o tempo, que xa é moito pasar. Está ben, coñecemos as categorías, coñecemos tamén as preguntas, pero ímolas ir refrescando. Veremos logo o que hai en música, pero temos 36 segundos inda por diante, que é moito tempo. Na categoría de Francia, pensemos nun tren. Que tren de luxo cubría a ruta París-Istambul? En animais, que parte dun cabalo nos dá información sobre a súa idade? Que lle temos que mirar ao cabalo para saber cantos anos ten. En deuses, buscamos o nome dun emperador do Xapón que deixou de ser considerado un deus logo do que pasou en Xapón coas bombas atómicas, así que xa temos unha pequena pista sobre a época, máis ou menos, aí, Segunda Guerra Mundial. E logo en galegos buscamos un xornalista de Vimianzo que foi o primeiro que enviou a axencia F a URSS a cubrir ali información. Continuamos, Bea? Venga. Pois veña, concentración. E tempo, música. De que banda estadounidense de heavy metal forman parte James Hetfield ou Kirk Hammett? AC/DC. Non é correcto. Francia. Paso. Imos a animais. O a pata. Paramos o tempo. A falta de 23 segundos. Veremos se o cabalo lle temos que mirar a pata para ver a idade que ten. Se non regresaríamos a esta categoría de animais. 23 segundos por diante. Continuamos, Bea? Venga. Sí. Pois veña, máxima concentración. E tempo, non é correcto. Deuses. Nada. Paso. Galegos. Paso. Música. Paso. Francia. Paso. Animais. A orella. Non é correcto. Deuses. Hiroshima. Ai, non é correcto. Galegos. Paso. Música. Paso. Francia. Paso. Animais. O cu. Non é correcto. Deuses. Nikito. Ai, Nikito ni pongo. Acabou o tempo. Ata aquí. O minuto final de Bea. E dame rabia porque algunha delas estou seguro que as sabías. Seguro, Mira, quedaches preto na que dixeches Hiroshima. Tiña que ver a cousa, pero o emperador que buscábamos era Hirohito. Ai. Hirohito era o emperador. En animais, seguro que se daches a cabalo regalado que non lle Non miras. lle miro o dentado. Os dentes é onde se lle veía a idade aos cabalos. O tren de luxo que cubría a ruta París-Istambul era o mítico Orient Express, na mítica novela tamén de Agatha Christie. E logo Celso Collazo era o vimiancés, o xornalista que foi enviado pola axencia F como primeiro delegado a URSS e quedábanos en música metálica, gran banda, que xa tocaron aquí en Galicia unha vez no Resurrection Fest, pola que preguntábamos nesa categoría. Así que, sentindo moito, amiga Bea, hoxe non sumamos ningún cartiño, para facer fixo moi ben, e máis que merecido ese aplauso. Ánimo, Bea, que mañá hai nova oportunidade para pescar o bote, e querte ver arriba, con sonrisa e con ánimo, Pois sí. Así me gusta, como debe ser, que o bote aparte promete. Xogamos por 36.000 euros e contamos con todos e todas vos. Gracias por estar aí. Ata festa.